Estamos na igrexa parroquial de Petín e vamos a falar con Luís e con Javier, porque estamos aquí, xa ven un pouco o que está pasando. Hai un neno detrás que é o que se bica normalmente un día de Navidad. De Navidad. Luís, cuántos anos leva este Belén de Petín? Pois debe levar uns 50 anos. Sí. Eu teño 57 e recordo toda a vida. É verdad que non tan grande como agora, pero sí con esas figuras, o portal, o que é o portal de Corcho, e eso estaba, non? O que pasa que antes me parece que facían unhas caixas de cartón e iban poñendo como podían, e, bueno, armábano como podían. Agora temos outro procedimiento que é máis, claro, máis perfecto, en todos os sentidos. Hombre, ya hai moitas máis casas, hai figuras en movimiento, cada ano incorporades algo máis. Sí, algo máis, todos anos algo máis. Había incluso, non sei se as tedes unhas casas que había feito o Galán. Están algo José Luis. Sí, está por aí, sí. Elí hai dúas e outros dous aí arriba, cuatro. Sí, ainda creo que hai... Esas son donosos, son, bueno, a familia para a iglesia. Contádeme un pouco que para vos facer este Belén que leva tantos anos facéndose. Bueno, para nós creo que é un orgullo participar o que é a iglesia e o pueblo. Para que non se perda a tradición, pois, gusta, non? Ojalá seguir a alguén cando non podamos, pero vai ser un pouco... Mas sempre se dice, miro que sempre hai algo que vai a continuar. A ver, ojalá, sí, así. Antes abríase nas horas de misa, pero é verdad que ahora a xente ven pouco a misa, entonces abrídelo tamén os fines de semana. Efectivamente, foi este ano o primeiro ano que acordamos así de abrilo para que a xente agora, pois, o que queira ver, se dañábelo. E de que hora a que hora abrides os fines de semana? De 6 a 8. Sábado e domingo? Sábado e domingo é festivo. Vale. Pois agora, se vos parece, porque vos vexo aí que queredes ir xa a que vexamos este Belén moi bonito, por certo. Está aquí na nave lateral esta. Vamos, vide comigo que si vadesme contando. Vamos a hacer. Por onde queredes que empezamos? Polo portal. Pues vamos ir ao portal. Contádeme un pouco, ou contade a xente o que estamos a ver aí. O portal, as figuras estas normalmente non as veis ningún Belén por aquí a redonda, que sean tan grandes como estas. Sí. As figuras que están en tamaño, pues, casi real, como debe decir. E outro día nos preguntou o señor se os santos eses se quitara de algún altar. Non, está xa por Belén. Bueno, non lle falta detalle, vemos aí o neno, os reis magos, o pastoriño, a mula e o boi. E ora, aquí encima, feito un Corcho, tedes como un pueblo. Sí, un pueblo castillo, máis grande que hai, sempre encima de todo. As figuras de pátulas que nos logo cagadas. Ajá. Sí. Cando seguimos baixando, e bueno, aí temos máis casiñas, además feitas como se facían antes, con corcho, non? Todo aquí vai ser artesano, aquí artesano. E aquí temos, bueno, corcho, luces, e aquí xa temos o primeiro movimento, que é unha fonte. E bueno, aquí temos unha plaza, é a plaza de Petín, porque parecen as farolas da plaza, non? Temos aí as ovelliñas tamén. E bueno, e ali tedes figuras con movimento, que é o panadeiro, o punteiro, e aquel outro zapateiro, para que non ten movimento. Non ten movimento, pero ali detrás sí, o ferreiro. Está afilando os tacos. Ah, está afilando os tacas. Sí. Metemos aí esa cueva. E aí que tedes? Un paxariño? Sí. Hola, Sonia. Aí temos as lavandeiras, a roupa movéndose, a auga tamén tedes movimento. E aquí hai un... Que se chamaches a ceña? Sí, a ceña. La movida toda por auga. Sí, por auga. E ten a roda que antiguamente eran así, os muiños. A roda, debaixo había outra roda, que a pedra que está aquí, esta que ten o movimento, e todo o grau entraba entre unha e a outra, e aí salía... Onde están os arcos, supuestamente... Eso fixéstelo vos? Sí. Bueno, aquí temos un xuncal
yo pescador. Contame. Ese natural, está creciendo, Se ve Ah, esta semana que agora está começa así, eso sí que Ah. eso é natural, non é nada químico. Bueno, aquí estamos na zona do desierto. Bueno, todo era moi chuliño, Sí, claro, mas cada ano mellor vas facendo algo para que... Todos os anos incorporades algo, non? Normalmente xa como algo así. Según o presupuesto. Vale, pero non... Bueno, a pouquiños va, porque empezouse naquela esquiniña solo e agora cada vez é máis grande. Sí, ahora vamos todos os pasos. Os muiños aí tamén no alto. Bueno, eu creo que moi bonito. Entonces, bueno, decímoslle onde está o Belén. Está na iglesia de Santiago, en Petín. E durante estas festas hasta o San Antonio. Hasta pasar o San Antonio vamos ter. Abrirás os fines de semana de 8, no, de 6 a 8. Pois moitas gracias, Luis, e moitas gracias, Javier, por atendernos.